Estamos ahora mesmo aquí con manos libres en directo xunto co xurado e un pouco a prensa para felicitarche e darche a nova de que eres o gañador do certame literario de relato de aventuras a Viles de Taramancos. Home, pois moitas grazas a vos e ao xurado. Este era o momento no que Francisco Rozados, gañador do 20º certame de relatos Antón Avilés de Taramancos, coñecía a nova do seu premio. O concelleiro de Cultura de Noia chamouno xusto despois da apertura do sobre co fallo do xurado para comunicarlle que a súa obra Niscoventa fora elixida de xeito unánime por todos os membros. O xurado destacou a calidade literaria de Niscoventa, estruturada en 2 liñas temporais moi ben fiadas, así como a presenza de fermosas pasaxes poéticas que fan aínda máis agradable a súa lectura. Unha historia dun fuxido, dun botado ao monte, que comeza nos primeiros tempos da España franquista a relatar a súa peripecia en 2 tempos, un cara adiante e outro cara atrás. Un cara adiante no que percorre todo o periplo da súa fuxida e que vai tamén desvelando ou vaise mesturando cos períodos desa historia de España. A medida que el vai avellentando, vaise decepcionando, como diluindo a súa idea inicial, e, pola contra, vaise reforzando a outra idea, a da liña do tempo cara atrás, na que recolle a súa vida, a tradición, o espazo vivido na Galiza primeira. Ademais da publicación da obra, o premio está dotado con 3.000 euros e unha escultura do artista noiés Alfonso Costa.